Entroido non deixa de ser unha festa sagrada, non? De unha alta carga espiritual, e así o vive a xente, o viven como unha auténtica religión. Unha religión en pugna coa ideoloxía cristiana, que é iso do que se trata, non? Aí hai dúas ideoloxías en confrontación, e quizáis si é certo que esa confrontación ao longo dos séculos, non? Baixo o peso do cristianismo, pois non lle quedou máis remedio a toda esta serie de ritos que ir quedándose reducidos e recluídos a un período moi limitado do ano. Incluso eu creo que a Iglesia Católica apropiase de algúns elementos do entroido ou dos entroidos tradicionais e convírteos nun esperpento, se incorpora despois na Semana Santa como personaxes como o Centulo, o Choqueiro, que non deixan de ser máscaras que levan eses elementos característicos como as chocas, elementos de animalidade, pelicas, zamarras, látigos, non? Para a xente que non entenda a terminoloxía. Entón, eses personaxes que saen no entroido, non? Pois tamén parece que aparecen convertidos nun esperpento, representación do mal, dentro da propia Semana Santa.